podcast de turismo, presidente da Director Xeral de Turismo, que empuxou que estemos aquí todos. Para nós, vou falar un nome dunha empresa familiar, son terceira xeración, nacimos en Chantada, pero nacimos como vía romana, como mencía, e dende o 2011 queríamos buscar unha parella para a nosa mencía de vida sacra e nunca mellor que virnos para aquí a Valdeorras. E con eso xa hace 14 anos que estamos en Petín. Nos gusta porque somos moi rurales. A terceira adega que compramos foi no Rosal, porque somos rurales, pequenos, e gustanos apostar por estas zonas de cara ao futuro. Ademais, nós somos exclusivamente adegueiros, nacemos no 1949 no Bo, e donde eso seguimos, e seguirá meus sobrinhos Erquer, eu son un eslabón, e seguirá sendo unha parte importante deste paso. Viñemos aquí con unha idea clara de medrar, de representar a Galicia. Fai un ano, nunha conversa en outubro do ano pasado en Vía Romana, pedíronos que seguiramos medrando, que fixéramos un proxecto sólido, tiñamos claro, pero para nós tamén é un encargo e unha responsabilidade. Estar aquí para nós é básico, é quizás por hoxe o que nos está abrindo portas no mercado nacional e pouco a pouco no internacional. A Godello está funcionando de maravilla. Creo que é verdad que temos que, para o antes o presidente, o tema de pôr en valor sempre o que é a parte de Valdeorras. Creo que é moi importante poñer Valdeorras como algo por enriba de que o Godello de gama alta, o nivel de calidad está en Valdeorras. Estamos lutando por ello a nivel nacional e a nivel internacional. E hoxe estamos aquí por a parte do turismo. Nas tres adegas que temos, agora temos aberta a Vía Romana, pero esta abrirase neste ano, é unha aposta clara porque as visitas, as bodegas sexan visitables. No caso de Riña, además temos unha boa axuda da Oficina de Turismo, a verdad que moi ben, porque para os vamos a facer unha zona de cata, vamos a digitalizar para que as visitas podan vivir de unha maneira moi chula tanto as catas como as visitas digitais. Facemos unha zona de catas, unha zona tamén que vais asociar para poder facer eventos e algo de gastronomía, e despois, como acaban de ver, as habitacións que sería un pouco o top das nosas visitas, non? É algo que va. Dentro de eso, obviamente, temos unha asociación maravillosa do 80% e que nos animou justamente a poder rematar esta obra, que somos un pouco lentos porque vamos dentro 11 e ainda non a temos rematada, pero sí que estamos comprometidos a que este ano que facemos a comida de Nadal o 19 de decembro aquí estará rematada, que abriremos tamén as visitas de turismo. Vou mirar a chuleta por se me olvido de algo, que seguro que sí. Simplemente para rematar, poner en valor a cultura do viño. Creo que estamos nun momento, non nesta zona, pero é un momento un pouco complexo do consumo do viño. Eu quería decir que entre todos non vexamos unha botella nun restaurante ou nun lineal como algo produto dunha adega, senón todo o que hai detrás. A distribución, o hosteleiro e, sobre todo, o viticultor. Creo que temos que axudar a que cada vez máis o viño forme parte dese día a día. É verdad que a veces cos calores tiramos un poquinho máis a cervexa, pero sendo un pouco cervexeiro, intento que poña en valor o viño, porque creo que move moitísimo en Galicia, moitísimo en España, e para que os viticultores, as adegas temos que pagar moito mellor a uva, e para pagar moito mellor uva temos que ter unha boa demanda de viño e que os viticultores cada vez vivan mellor, e sexa un traballo cada vez máis noble, cada vez máis con máis valor engadido, e que a xente poda vivir ben, porque se non vive ben vamos ter un problema importante no mundo do viño. Entonces, cultura do viño, pedir viño, que é moi importante no día a día, porque o momento ahora mismo é un poquinho delicado, e un pouco de cambio de hábitos de consumo, e eu pido que, por favor, entre todos, ademais tamén en eventos políticos, ese dar exemplo de tomar un viño e dar con viño, pues creo que é tremendamente importante. Agradecer a todos os que estades aquí, ao equipo de presidencia, de turismo, de industria, aos medios e tamén, sobre todo, o equipo de Terriña, de Galicia, que está sempre cerquiña de min, axudando para que sigamos dando pasos. Estamos orgullosos do que estamos facendo en Galicia, e además temos unha frase moi bonita que viños para vivir Galicia. Queremos representar a Galicia no mundo, temos ese deber que me puxo un día o presidente Rueda de que teña que medrar, que ser importante, eu collín con gusto e vamos a facer as cosas
para que Méndez Rojo e Meñorices esa unha referencia a nivel mundial. Con isto, bueno, de novo, gracias ao equipo de casa, que sodes o secreto do que estamos facendo todos. E, bueno, que ahora xa, pues, dou o paso a Merelles, a alcaldesa para seguir con esta conversa.